Que o Señor sexa convosco. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Mateo. Naquel tempo díxolles Xesús aos seus discípulos: cando veña o Fillo do Home na súa gloria e todos os anxos con el, sentará no seu trono glorioso. Diante del xuntaránse todas as nacións e separará uns dos outros, como xebra o pastor as ovellas das cabras, e poñerá as ovellas á súa dereita e as cabras á súa esquerda. Entón dirá o rei aos da súa dereita: vinde, benditos de meu Pai, recibide a herdanza do reino preparado para vós desde a creación do mundo, porque tiven fame e destesme de comer, tiven sede e destesme de beber, fun forasteiro e acollestesme, estiven en coiro e vestístesme, enfermo e visitástesme, na cadea e viñestesme ver. Entón preguntaránlle os xustos: Señor, cando te vimos famento e che demos de comer, ou sedento e che demos de beber? Cando te vimos forasteiro e te acollemos, ou espido e te vestimos? Cando te vimos enfermo ou na cadea e te visitamos? O rei contestaralles: dígovolo de verdade, canto fixestes cun destes irmáns meus máis pequenos, fixéstelo comigo. E diralles logo aos da súa esquerda: arredade de min, malditos, ide para o lume eterno preparado para o Satán e para os seus anxos, porque tiven fame e non me destes de comer, tiven sede e non me destes de beber, fun forasteiro e non me acollestes, estiven espido e non me vestistes, enfermo e na cadea e non me visitastes. Entón tamén eles lle preguntarán: Señor, cando te vimos famento, ou sedento, forasteiro, ou espido, enfermo ou na cadea, e non che acudimos? El responderalles: dígovolo de verdade, canto deixastes de facerlle a un destes máis pequenos, deixastes de mo facer a min. Estes irán ao castigo eterno e os xustos á vida eterna. Palabra do Señor. Sentade un momentiño.